A de Lourenzá é unha das mellores favas da Península Ibérica. Comprobalo é doado na festa gastronómica que o concello lle adica ao chegar o outono. O Centro de Interpretación da Fava acollía hoxe a presentación da 27ª edición da festa declarada de interese turístico galego. A cita do venres 29 de setembro o domingo 1 de outubro. Haberá, como noutras edicións, degustación e venda de favas, artesanía, concentración de vehículos clásicos, exposición de automoción e vehículos agrícolas. Non faltará tampouco a programación deportiva e a tradicional carreira do Val das Favas, que o ano pasado pois reuniu a máis de 400 atletas aquí en Lourenzá. O programa inclúe algúns cambios e novidades. A reubicación das casetas dos faveiros que este ano se van a colocar na Plaza do Conde Santo coa magnífica fachada da Iglesia de Valdeflores de fondo e o Mosteiro de San Salvador. Ademais, un tren turístico levará os veciños e visitantes pola Ruta das Favas. A Deputación contribúe á promoción da festa e da leguminosa que conta con denominación de orixe protexida. Ao igual pois, que facemos co resto de concellos de a provincia, colaboramos pois con unha achega de 5.000 euros para poder realizar esta festa da Fava no marco do Plan Estratégico de Turismo da provincia de Lugo. O cartel da festa deste ano é obra do artista local Ignacio Castro.